control de xestión ambiental, a biodiversidade e un nome con etcétera. Pero hoxe vennos a falar dun traballo que eu considero moi interesante, coñecimos o ano pasado nun curso do Máster Terra, que é o peso da agricultura familiar en Galiza, que, bueno, é un pouco unha disertación sobre o minifundio e o que supón na nosa terra, entón, bueno, espero que o disfrutedes. Moitas gracias por vir a todos. Moitas gracias por invitarnos, bueno, neste caso por invitarme. A presentación que vos vou a desenvolver é sobre a agricultura familiar ou a agricultura a pequena escala. É unha, digamos, unha deriva, unha marea, por así decirlo, dun pequeno traballo que fixemos Xoan Carlos Carreira e Calimpa, que os coñecemos, e eu, fai un par de anos máis ou menos, e que se publicou nun pequeno libro sobre a agricultura familiar en Galicia e o pequeno e grande. Entonces, a partir de esa pequena obra de documentación bibliográfica e de divulgación, que é o principal objetivo, pues seguimos un pouco traballando en esa liña, e para elo o que fixemos foi analizar as estadísticas oficiais sobre a actividade agraria en Galicia. Digo isto basicamente por dous motivos. Primeiro, porque son, bueno, para que saibades un pouco co que traballamos e de onde proveñen os dados e as análisis que vamos a ver aí, pois tamén, se tedes alguna crítica e tal, a culpa da administración que toma os dados como os toma e nós non temos nada que ver, non? Pero, bueno, traballar con este tipo de base de dados é importante e interesante, primeiro, porque son oficiais e porque teñen unha metodoloxía estandarizada, non? Por lo tanto, son comparáveis con outros territorios onde se aplica o mesmo modelo de tomado de dados e o mesmo tipo de indicadores. Entonces, bueno, eu como seréis ocis, son biólogo, estou máis interesado e levo traballando moito máis tempo, digamos, na parte ambiental e relacionada tamén coas pequenas explotacións, e Xoan Carlos Carreira, como enxeñeiro agrónomo, pois, bueno, dedicábase máis un pouco ao tema económico. Entonces, a presentación, que é o que vedes aí no subtítulo, por así decirlo, ten que ver con un modelo, ou nos analizámoslo, e eu presento aquí, con un modelo relacionado basicamente coa conservación ambiental dentro do que é o concepto global de desenvolvemento sustentable, non? Que xa sabemos todos que o desenvolvemento sustentable ten as tres patas de ámbito social, económico e ambiental, que realmente sempre están unidas en distintos equilibrios, pero que, como sempre, nos partimos para poder entender e estudiar mellor. E baixo esa óptica, sobre todo ambiental, pois últimamente hai máis, pero hai basicamente dos modelos de ocupación do territorio e da relación da actividade agraria coa ocupación do territorio e coa parte basicamente de conservación. E o que tedes aí en inglés, que, bueno, está en inglés porque a traducción, bueno, eu ainda non digo ninguna traducción que me convencerá moito, land sharing ou land sparing, nos traducímoslo por partillando o territorio ou dividindo o territorio. É dicir, evidentemente a actividade agraria emprega o territorio dunha maneira máis ou menos intensiva, pero tamén é necesario ter un mínimo de calidade de conservación ambiental, porque ademais vai a incidir positivamente na mesma produción agraria. Entonces, basicamente, hai estes dous modelos, é dicir, imaginaros, collemos o 50% do territorio e dedicámoslo á agricultura intensiva e outro 50% dedicámoslo exclusivamente á conservación, ou temos un territorio que, bueno, xa adianto, pero que todos xa coñecemos, que é basicamente a paisaxe tradicional que temos en Galicia, onde hai esa paisaxe mosaico, onde se mistura a actividade agraria e unha parte da superficie do territorio que funciona como elemento moi importante de conservación dos recursos naturais. Entón, esta paisaxe, este tipo de territorio, e polo que nos vimos e vamos a ver agora, está moi relacionado, e non solamente aquí,
está moi relacionado coa agricultura a pequena escala ou explotacións familiares, que máis ou menos ven a ser algo parecido. É dicir, realmente, cando como se definen as agriculturas a pequena escala, máis que do tamaño, máis que da superficie, que tamén é moi importante, falase digamos, do traballo ou das UTAs, as unidades de traballo anual. Entonces, normalmente unha actividade ou unha explotación agraria a pequena escala anda alrededor de unha UTA, é dicir, de unha persoa a tempo completo, sobre 1800 horas ao ano de traballo. Entonces, bueno, son esos dous modelos, integrar a conservación e a produción no mesmo espazo. Bueno, como vedes, está en portugués, porque, bueno, primeiro porque a nos tamén nos gusta, non sei, os que lestes o libro que comentábamos antes, pois está en reintegracionista, máis ou menos, pero, bueno, está en portugués porque foi, digamos, que aproveitou esta presentación de outra que leváramos fai uns meses tamén a Portugal, pero, bueno, creo que se entende perfectamente. Entón, bueno, esos son os dous modelos, é dicir, de misturar e de chegar a un equilibrio entre a produción agraria e a conservación, ou de repartir o territorio. Entonces, claro, son modelos desde distintos puntos de vista e que hai partidarios de un, hai partidarios de outro, e os 5 puntos eses que vedes aí son de maneira moi resumida onde se poden dar, digamos, a fricción ou os conflictos, non? É dicir, por un lado parece que é necesario un aumento da produción de alimentos para diminuir a inseguranza alimentar, o cal tampouco seguramente pois era no coloquio, tampouco é totalmente certo, porque hai un desperdicio moi elevado da produción agrícola actualmente dos alimentos. Despois tamén é importante ser capaces de avaliar mediante as trocas de beneficios ese equilibrio entre explotación e conservación ou preservación. Tamén é importante a escala, tanto espacial e temporal, que nos estemos estudiando, é dicir, hai territorios que se comportan que se poden comportar de maneira distinta, e a veces, digamos, que dependendo un pouco da escala que nos presentemos o estudo do papel destas pequenas explotacións, pois a mellor parecenos máis que se achega un modelo, e depois realmente, se subimos de escala, parece máis que se achega a outro, é dicir, que tampouco está moi claro. E depois está o de sempre, é dicir, que é eso de equilibrio entre natureza e ser humano, si é mellor producir moito económicamente e baixar os activos ambientais, se hai que chegar a un equilibrio do 50%, se iso é posible, imposible, é dicir, que realmente, ainda que aquí se presente como dous modelos que parecen que están moi claros, que partillamos o territorio, dividimos o territorio unha para cada cousa, pois tampouco é así. É dicir, evidentemente a natureza non funciona así, os ecosistemas non funcionan así, é unha maneira que temos o ser humano de partir as cousas para intentar entender. Entonces, entrando xa no que é a agricultura a pequena escala, e que foi tamén un pouco unha, relativa, unha sorpresa que nos levamos cando empezamos a documentarnos, é dicir, este tipo de agricultura non é única, nin de Galicia, nin da zona mediterránea, é dicir, nin os galegos, nin as galegas, nin Galicia somos un caso raro, por así decirlo. É dicir, é a que predomina en todo o mundo. É dicir, tedes aí as porcentaxes, prácticamente máis do 90% a nivel de todo o mundo son explotacións de carácter familiar, que ademais xoga un papel moi importante na produción dos alimentos. É dicir, o 70% da produción alimentaria mundial procede deste tipo de actividade agraria, frente ao 30% que procede da actividade industrial, que parece que nos temos outra idea, incluso sobre todo desde o punto de vista urbano, parece que os alimentos veñen todos do supermercado,
e que hai moitos e que non hai problema. E esa tendencia sí que se manifesta tamén na literatura, é dicir, dependendo lóxicamente da literatura que manexemos, sí que hai unha tendencia a asociar a agricultura familiar, a agricultura a pequena escala, con pobreza e con baixa eficiencia. E en casi todos os sitios, é dicir, é unha idea generalizada, evidentemente é unha idea interesada, podedes supor por cal é a razón, pero evidentemente non é certo, non? Hai numerosos estudios onde se demostra, e depois na pequena análise que fixemos nós a partir de datos oficiais, pois tamén se ve perfectamente que a agricultura familiar, sobre todo por hectárea, é máis productiva que as grandes explotacións ou que a explotación industrial. E tanto, digamos, en países máis ou menos que socialmente están máis comprometidos ou todavía nos queda este tipo de agricultura, como en Estados Unidos, que son exemplos que solemos utilizar porque é un modelo capitalista clásico, típico das grandes explotacións e intensivas, pois ali, desde fai moitos anos tamén le van estudiando a agricultura de tipo familiar, evidentemente ali a superficie non ten nada que ver co que temos aquí, e son moito máis productivas, entre outras cousas porque necesita menos capitalización, sobre todo se compara coas agroindustrias. E ademais teñen unha maior capacidade de preservación da calidade ambiental e tamén unha maior capacidade de inclusión social. É dicir, precisamente nos Estados Unidos, durante estes anos definidos como anos de crise económica, hai estudios que demostran que as granxas de carácter familiar foron capaces de resistir moito mellor mediante a inclusión social e os efectos negativos da crise económica. E ademais, bueno, este tipo de actividade agraria que se insire no territorio tamén son capaces de conservar non solamente elementos ambientais fundamentais, sino tamén son capaces de conservar a herdanza cultural. E, según se está vendo, e que é outra liña en que empezamos ou queremos empezar a traballar, tamén teñen un papel moi importante na conformación da identidade cultural. Algo que, evidentemente, a explotación industrial ou intensiva pois non xoga ese papel. Normalmente, é dicir, a agricultura moi intensiva, a agricultura industrial, prácticamente non existe relación realmente entre a actividade agraria e o uso do territorio. É dicir, están ali porque lles cadrou, pero tamén podían estar nun polígono industrial en outro lugar. Entón, teñen unha serie de valores moi interesantes e que sempre están asociados a este tipo de agricultura, que ademais son feitos que están estudiados e recoñecidos tamén por organizacións, digamos, sin ser sospeitosas de ser organizacións fora do sistema ou non oficiais, é dicir, desde as Nacións Unidas hasta a FAO. E ademais, tamén normalmente, por non dicilo no 100% dos casos, este tipo de agricultura de maneira, digamos, obxectiva ou de maneira predefinida ou de maneira inconsciente achéganse moito o que é a agricultura sustentável, o que é a agricultura ambientalmente amigable, o que coñecemos por agricultura ecolóxica ou agricultura orgánica, inda que non teñan, digamos, o certificado que se lo CRAE. Este tipo de agricultura, polas súas características, achégase moito a ese tipo de agricultura que, bueno, leva uns anos que máis ou menos está tan de moda que coñecemos como agricultura ecolóxica ou agricultura orgánica. No noso país, bueno, aquí aparece Galiza, norte de Portugal ou noreste de España, porque non hai presentación en Portugal, e aparte do chiste, realmente o norte de Portugal o noso país é moi parecido, pero non só do norte de Portugal, é dicir, a
parte sur, por exemplo, e en algún traballo que saliu, o que está a pique de salir últimamente, teñen exactamente a mesma estructura e tamén, como vamos ver despois, os mesmos problemas en relación coa agricultura de carácter familiar. Entón, a actividade agraria deste tipo que nos queda en Galicia e que é moita, da que a veces nos parece que non, pois procede evidentemente do noso pasado histórico, do noso pasado agrario, non? É dicir, somos un territorio moi bello desde o punto de vista xeolóxico. Como sabedes, pois, esta esquina do noroeste da Península Ibérica foi das primeiras en emerxer do novo continente europeo, e aquí levamos ocupando e alterando, porque é verdade, o territorio desde fai centos e miles de anos. É dicir, realmente podemos decir que en Galicia non hai ninguna hectárea que non fora ocupada e traballada polo ser humano, da que despois con procesos de abandono, etc., pois podemos pensar que temos algunhas zonas non son menos vírgenes ou ben conservadas, pero realmente foi un territorio cunha tradición agrícola moi dilatada, cunha actividade agraria moi antigua. E, ademais, unha das características desde o punto de vista ambiental é que, máis ou menos, desenvolveuse en equilibrio con o territorio. O cal non quere dicir que o fixéramos tamén sendo conscientes do mismo. A veces sí, pero a veces non. É dicir, eu son dos que penso que se non estragamos antes o territorio porque non tiñamos todavía as excavadoras. Se 500 anos, 600 anos tuviéramos excavadoras ou unha forza motriz importante, seguramente xa teríamos feito as barbaridades que estamos facendo actualmente. Pero, fose como fora, realmente ese tipo de agricultura desenvolveuse en un equilibrio, non vai a ser perfecto, lóxicamente, pero co entorno. É dicir, sendo capaces de producir e sendo capaces tamén de manter unha calidade ambiental. Ademais, nas finais do século XIX, sobre todo o primeiro terzo do século XX, era a agricultura máis productiva de toda Europa. É dicir, tiña unha capacidade de rentabilidade moi elevada. Tiña un crecemento moi importante, con apenas mecanización, é dicir, algo que se rompeu, como todos sabedes, algo por os anos 40 ou 50, onde realmente se pasou a ocupar o campo coas máquinas, e cantos máis cabalos teñan e máis grandes, moito mellor. Era unha agricultura non especializada, no senso de que seguíamos producindo e traballando con moitos cultivos, e o objetivo realmente era o consumo propio. É dicir, non era unha agricultura de mercado, por así decirlo. Pero eso non impedía, que repito, según os que se dedican á historia agraria, que foron as das agriculturas máis productivas e máis adiantadas de Europa en aquela época. E se o contemplamos desde os modelos que defendemos hoxe da agricultura sustentable, de produción agrícola, de conservación do medio ambiente, pois seguiría sendo, digamos, el trending topic da agricultura. Non só na Galiza, sino que, bueno, casi todo o mundo e no resto do Estado español e Portugal, bueno, casi todo as partes do mundo que se está producindo actualmente, pois é, bueno, desde fai tempo a introducción do que é a agricultura intensiva, a agricultura industrial. É dicir, aquí temos un modelo típico que é un modelo de producción de leite, onde realmente traballas en o mellor dos casos con dos tipos de cultivo, erva e millo, últimamente, sobre todo, millo transgénico, o cal temos que sementar, como sabedes, cada ano, porque as sementes non valen un ano para outro, e, polo tanto, que vamos a un monocultivo, basicamente. Digo no mellor dos casos, porque moitas explotacións, pois, realmente, o que xa ven directamente os pensos de fora. Entonces, inda que hai un modelo que se implementou, que
como en moitos outros casos que é apoiado e foi apoiado lógicamente polas políticas agrarias, non só daqui, senón derivadas que veñen da Unión Europea, aquí seguimos tendo unha porcentaxe moi elevada de explotacións familiares, explotacións ou casas de labranza, que a noso de explotacións a verdad que non nos gusta, porque ten un sentido un pouco peyorativo, a pequena escala. E a pequena escala, ou a agricultura familiar, era o que vos comentaba antes. Normalmente as unidades de traballo anual andan ao rededor de é dicir, unha persoa a tempo completo, e temos unha porcentaxe moi importante con menos de 20 hectáreas de superficie agraria, non de superficie agraria, de superficie agraria. De todos os xeitos, e como vamos a ver un pouco máis adiante, bueno, iso temos aquí, podemos chegar hasta 50 hectáreas, incluso que é onde está o 97 ou 98% das unidades de producción agrícola en Galicia. Inda que a noso mellor nos pode parecer elevado, isto en escala europea sigue sendo agricultura a pequena escala ou incluso a pequenísima escala. É dicir, que estemos falando de 50 hectáreas, seguimos, a escala europea seguimos, ou debemos seguir falando de producións a pequena escala. Que é o que aquí chamamos o minifundio, que evidentemente ten unhas connotacións negativas, e que, ademais, a divulgación e determinados intereses sempre se encargaron de que esa connotación estuvera sempre presente. É dicir, eu nunca escoitei, hasta foi pouco, o primeiro que escoitei decir eso foi a Calín, que o minifundio era bueno. É dicir, sempre se nos dixo que o minifundio era malo, entre outras cosas, porque, bueno, claro, aquí en vez de adaptar, como fixeron os italianos, por exemplo, a estrutura da terra, a diseño de máquinas axeitadas a esa estrutura, pois fixemos ao revés. Como as máquinas eran grandes e non cabían polos camiños, pois hai que anchar os camiños ou tirar os balazos. Entonces, realmente, sempre se dixo que era unha agricultura de minifundio, que tamén eso hai que matizalo moito, mas resulta que esta agricultura de minifundio cumpre as características que hoxe en día coñecemos todos, como o que comentaba antes, como agricultura sustentable ou agricultura multifuncional. É dicir, esa agricultura de minifundio é unha agricultura que todavía preserva distintos cultivos, que en moitos casos sigue preservando variedades locais, basicamente sementes vegetais, e que siguen producindo por unidade de superficie un maior rendemento económico, como vamos a ver bastante máis. Entón, bueno, noso que fixemos foi coller as estadísticas oficiais, tanto do Ministerio como da Xunta, e intentamos clasificar en base aos dados as explotacións, a actividade agrícola que temos no noso país. Por un lado, en función do tipo de produción e do tamaño. Entón, salíronnos, en xeral, tres grupos. Salíronnos un primeiro grupo, no cal estarían as hortas familiares e aquelas unidades de produción agrícola con menos de 10 hectáreas, que producen o 51% do cultivo para consumo humano directo. Iso é moi importante por varios motivos. O primeiro é que, como podedes ver aí, é dicir, é unha porcentaxe moi importante. É dicir, que as unidades de producción agrícola máis pequenas, con menos de 10 hectáreas, sean capaces de producir o 50% do cultivo para consumo humano directo, é importante pola súa porcentaxe con respecto ao total, e tamén é importante porque o consumo humano directo é o que menor impacto causa. É dicir, o maior impacto ambiental é aquel produto que é transformado 3, 4, 5 veces e que pasa por 5, 6, 7 ou que sexa canles de distribución.
E ademais, este tipo de actividade só ocupa o 24% da superficie agraria. Eso, para manter o equilibrio entre produción e conservación, tamén é moi importante. Claro, se ocupamos o 100% da superficie agraria útil, evidentemente a outra parte de sustentabilidade quedanos bastante cousa. Atopamos tamén un segundo grupo, entre 10 e 50 hectáreas, que é onde basicamente está a produción de leite, é dicir, onde se acumula o 70% das unidades gandeiras maiores, é dicir, as cabezas de vacuno, que ocupa, tampouco ocupa máis, pero ocupa só o 40% da superficie agraria útil. Incluso dentro deste grupo, entre 10 e 50 hectáreas, as que teñen menos, de 10 a 30, un 32% das augas, como vedes aí, producen máis do 40% de forraxes, e teñen máis do 50% das unidades de ganado maior, basicamente para leite. Entonces, isto que quere decir? Que todavía temos unha estructura con granxas ou comunidades de produción agraria que podemos considerar que son familiares, que podemos considerarlas, polo tanto, a pequena escala, que non é evidentemente un modelo que promociona o sistema vixente nin as políticas agrarias, e que ademais son moi rendibles económicamente e sobre todo en relación coa superficie agraria que utilizan. É dicir, utilizan relativamente pouca superficie agraria para producir o que producen. Entonces, bueno, un pouco como resumen, é dicir, as que son máis pequeninas, de menos de 10 hectáreas, son as que teñen menor impacto ambiental, dirixidas basicamente ao consumo propio e a comercialización do que sobra, non? E como vedes, aquí, as que teñen máis de 50 hectáreas, podríamos considerar, desde o punto de vista da porcentaxe, como irrelevante. Aquí, basicamente, temos hasta 50 hectáreas. Unha segunda clasificación, fixémola tendo en conta, lóxicamente, o tamaño, que é o que a nos interesaba, e as características ambientais. É dicir, estábamos tamén buscando, como comentábamos antes e aparecía na biografía, se este tipo de agricultura familiar estaba relacionado, da que só fora en base as estadísticas oficiais, con unha maior capacidade de conservación ambiental. En este caso tamén nos saliron tres grupos, non exactamente iguales aos outros, pero moi parecidos. É dicir, o primeiro grupo sigue sendo o de menos de 10 hectáreas, despois hai outro entre 10 e 30, e pois hai outro de máis de 30 hectáreas. Entón, tanto as de 10 como as de 10 a 30 sí que teñen unha capacidade de conservación da calidade ambiental moi importante. Como medimos? Que indicadores utilizamos? Pois para non separarnos, lóxicamente, dos indicadores oficiais destas estadísticas, utilizamos elementos paisaxísticos que non están relacionados directamente coa produción agraria, é dicir, que non se traballan. É dicir, como poden ser elementos da paisaxe como as liñas de árbores ou as sedes vivas, ou superficie arbora comercial con relación á superficie total da explotación agraria, ou superficies arbóreas non comerciais, é dicir, variables que aparecen nas propias estadísticas oficiais, e, polo tanto, seguimos xogando coa mesma metodoloxía, coa mesma fonte de datos. Entón, vemos que, como podes observar aí, hai elementos relacionados coa capacidade de conservación, como poden ser as sedes vivas, ou como poden ser, que había por aquí, exploracións que manteñen elementos da paisaxe, que están moi relacionados co tamaño, e que, por exemplo, entre 10 e 30 hectáreas, pois, hai un 52% das explotacións familiares que son capaces de conservar esos elementos. Entón, sí que tamén hai unha relación deste tipo de granxa familiar
coa capacidade que ten de conservación de elementos paisaxísticos de interés ambiental, é dicir, seres vivas, pequenos bosquetes, etc. Entón, resumindo tamén, como fixemos antes, temos un grupo, basicamente, de menos de 10 hectáreas, que curiosamente teñen un maior número de parcelas, están máis fragmentadas que as que están entre 10 e 30, iso pode ser debido a moitas cousas. Pode estar relacionado porque teñen unha produción moito máis especializada e moito máis diversa, ou tamén, lóxicamente, supoñemos que ten moito que ver un pouco tamén coa evolución histórica da tenencia de terras que temos no noso país. E pois temos o segundo grupo, entre 10 e 30, que están relacionados basicamente coa cun de produción de leite, pero con unha intensidade ou un indicador de pastoreo moi importante. E iso, evidentemente, desde o punto de vista ambiental, tamén é moi interesante. Donde predominan os maiores elementos da paisaxe son esas unidades de produción agraria entre 10 e 30 hectáreas, que ademais utilizan fundamentalmente adubo orgánico, purines basicamente, e para producir forraxen para os prados. É dicir, que realmente teñen un grado de sustentabilidade importante. Evidentemente, en calquer tipo de actividade que utiliza o territorio e da actividade que ten que producir para poder comer, e, polo tanto, a economía é moi importante, o que se suele facer é analizar as tasas de troca ou, de maneira moi resumida, a relación que existe entre a produción económica e, en este caso, a capacidade de conservación ambiental. É dicir, o que nos interesa ter, o que nos interesa ver, é ter unha actividade agrícola que sexa capaz de rendir económicamente, é dicir, a xente temos a manía de comer, vestir, ir de copas e esas cousas, é dicir, necesitamos cartos, non é o principal, pero axuda, pero que ademais sexamos capaces de ter un entorno ambientalmente decente, por así decirlo. Primeiro, porque como ser humano necesitamos, e que moitas veces parece que non, nos queren facer creer que non, e despois por outra obviedade, é dicir, unha produción agraria, unha produción agrícola, sin unha boa calidade territorial, ambiental, é imposible. É dicir, está todo unido e está de retroalimentar. Entón, para ver como se comportaban os distintos grupos por tamaño, en función ou en relación a este equilibrio, o que fixemos foron comparar dos indicadores económicos, que era a produción tamén recollido das estadísticas oficiais, a produción agraria estándar e a renda anual. É dicir, o que aparece nas tabuas como produción estándar e o que aparece nas tabuas oficiais como renda agraria anual. E confrontámoslo frente a un único indicador ambiental que basicamente a superficie non agrícola que ten cada tipo de explotación en función do seu tamaño. É dicir, aquela superficie que está ocupada por árbores non comerciais, que está ocupada por sebes, é dicir, por elementos interesantes para a conservación ambiental. Entón, o que nos saiu é que esta línea sería o equilibrio teórico, é dicir, evidentemente, se nos maximizamos, aquí está en tanto por un, pero se maximizamos o 100% o beneficio económico, pois, lóxicamente, teríamos un 1 de beneficio económico, pero teríamos un 0 de capacidade de conservación ou de valoración ambiental, ou ao revés. Evidentemente, claro, se nos collemos todo o territorio e o dedicamos a parque nacional, única e exclusivamente a conservación ambiental, pois evidentemente teríamos un 100% e non deixamos entrar a ninguén, claro. Un 100% de valor ambiental, pero non teríamos ningún tipo de produción agrícola ou de actividade. Entón, confrontando estes indicadores, tanto a produción estándar como a renta anual,
o que vimos que aquelas unidades de producción agrícola máis pequenas, as que teñen menos de 10 hectáreas, tanto para un indicador económico como para outro, estas son, por iso son diferentes, un é para a renda agraria e outro é para a produción estándar, son as que están máis próximas dese equilibrio teórico. É dicir, que o menor tamaño, a agricultura familiar, ainda que, xa digo, que a escala europea, as de 50 hectáreas tamén as podemos considerar como agricultura a pequena escala, pero bueno, incluso en este caso, as que teñen de menos de 10 hectáreas son as que están máis próximas a ese equilibrio teórico, ese equilibrio ideal entre produción económica, por así decirlo, rentabilidade económica e capacidade de conservación. É dicir, que nós temos, todavía temos, un tipo de unidade de produción agrícola ou de produción agraria de carácter familiar que é capaz de ter unha moi boa rentabilidade económica e que tamén é capaz de ter elementos paisaxísticos suficientes para asegurar unha tan máis que boa calidade ambiental. Entonces, todavía seguimos tendo eso, non se sabe se por moito tempo ou por pouco tempo. Son unha actividade agrícola que, como decíamos antes, está máis próxima a ese modelo de partillar territorio, porque tradicionalmente o fixemos así, e que ademais aquí en Galicia tampouco teríamos a opción de pasarnos o de repartir territorio, porque se quixéramos, digamos, repartir o territorio entre unha superficie moi intensiva de producción agrícola, non nos queda territorio para a conservación, porque o resto do territorio está ocupado basicamente por eucalipto. É dicir, inda que quixéramos cambiar de modelo, alrededor de 700.000 hectáreas ou algo menos, están ocupadas por outro tipo de cultivo, por outro tipo de monocultivo. Entón, esas explotacións de carácter familiar históricamente proceden de partillar ese territorio, pero nos incluso inda que quixéramos cambiar de modelo, pues teríamos moi complicado porque non teríamos sitio, digamos, para dedicar única e exclusivamente a conservación. Entonces, bueno, o importante é que todavía temos esos, cada vez temos máis, vamos a ter menos, porque evidentemente todo o que se desenvolve como en outros sectores, pero máis, sobre todo, alrededor da actividade agraria, ten moito que ver coas políticas agrarias que se poñen en valor, que se defenden e que se apliquen. Entón, evidentemente, non só aquí, moitas outras zonas, por exemplo, en Portugal, e non só no norte de Portugal, antes aparecía a diapositiva esa de si éramos do norte de Portugal ou do oeste de España, pero, por exemplo, na zona do Alentejo está pasando exactamente o mismo. Aquí hai grandes latifundios, todavía persisten agriculturas deste tipo de carácter familiar, pero que as políticas agrarias que veñen, como todos, da Unión Europea non promocionan, lógicamente, senón que o que están promocionando é un modelo dunha agricultura máis intensiva, un modelo dunha agricultura máis industrial e incluso, igual que aquí, pois están investindo cartos para abandonar a producción. Entonces, evidentemente, nós temos un modelo que se adapta moi ben ao que sería o paradigma actual da produción ecolóxica ou da produción sustentable, un modelo que ven de moi bello, pero que necesita, lógicamente, de actuacións políticas, sociais e económicas para conservar e promocionar este tipo de actividade. Promocionar, porque xa sabemos que o avellentamento que teñen as aldeas, entón, se non ven xente nova, é moi complicado que isto se siga mantendo, e sería unha lástima, porque é algo que forma parte da nosa identidade cultural, é un modelo, como digo, que está na moda, por así decirlo, e que é un
exemplo claro dese equilibrio entre conservación e produción, e que ademais, como se que está o seu curso de ocupación do territorio, ten unha maneira moi particular de ocupar ese territorio, que vai un modelo de partillar territorio ou do lancha, é dicir, de compartir recursos para a produción e tamén para conservación. Entonces, bueno, xa non vos canso máis, daros as gracias pola atención prestada e, bueno, as gracias é un pouco como aparece aí nese funil para, digamos, que debatamos, que falemos e para que concordemos ou desacordemos, que normalmente é máis interesante que concordar. E nada máis. Casi damos 5 minutos de descanso para dar ben de calor, vamos mudando para respirar así. Aí estamos desde 5 minutos de descanso. Vale, levantamos. Joder, vamos, un café por iso.